Nestes momentos difíciles no que a maioría de comercios apenas teñen ingresos ao permanecer pechados polo coronavirus, xorden iniciativas de diversa índole que buscan contribuir a pasar mellor esta crise. Neste escenario, a Asociación Galega de Xerencias de Centros Comerciais Abertos ven de lanzar a campaña A Morriña non ten brazos pero aperta forte o corazón, a que agora se suma tamén a patronal boirense. Con ela preténdese premiar a fidelidade dos clientes do comercio de proximidade, transmitindo unha imaxe de unidade do tecido comercial. É unha campaña para recordarlle a todos os nosos clientes que o comercio local vai seguir aí tan pronto como salgamos desta. Participar na campaña é moi sinxelo. Abonda con acceder á páxina da Asociación Galega de Xerencias de Centros Comerciais Abertos en Facebook e deixar ali o seu propio comentario. E participar é tan fácil como ir aos posts das redes sociales e poñer un comentario como que puso Cristina Mariño, pois que empeza dicindo: voto de menos no Concello de Boiro ir mercar aos comercios e que che regalen un sorriso. Así que animo vos a todos a participar e que teñades moita sorte. Todas as persoas que participen entrarán no sorteo de 27 vales de compra de 50 euros, un por cada centro comercial aberto que participe na campaña, que se poderán despois gastar nos establecementos asociados.